Bo día a todas e a todos os veciños e veciñas, tanto os que están aquí no Salón de Plenos como os que nos están seguindo a través da nosa canle de YouTube. Hoxe vimos aquí a un pleno extraordinario no que na súa parte resolutiva traemos o expediente 1659 do presente ano e unha modificación de créditos, un suplemento de crédito. Para o que paso a darlle palabra. Ai, sí que non o tiña, perdoade. A aprobación da acta da sesión anterior é o primeiro punto, desculpade. Non sei se alguén ten algo que comentar. Vale, aprobámola por unanimidade. E agora sí, o punto número 2 é que comentaba, ese suplemento de crédito que vai a defender en este caso a concelleira de Economía, Patricia Hijo. Hola, boa tarde. Gracias, alcaldesa. Traemos unha proposta de modificación de créditos na modalidade de suplemento de crédito por importe total de 931.435,96 euros con cargo remanente de tesourería para gastos xerais. Despois desta modificación, a cuantía que queda no remanente de tesourería é de 4.035.500 euros aproximadamente. O obxectivo é reinvertir en varias actuacións que procedo a enumerar. Pago do suelo dotacional, compra dunha máquina de esbroce e dun furgón grúa para obras, reforma da rúa que enlaza as Casas Baratas coa rúa Castelao e da rúa Hijo Garay con Arcadio Pardiñas, a instalación dun marcador no campo de fútbol da Marosa, a compra de novas luces de Nadal, actuacións de mellora na Praza do Concello, no Parque Soa Fonte e no Parque do Campón, construción de lavabos no Parque Rosalía de Castro, para asfaltados, a reconstrución da acera e da barandilla na Marosa, acondicionamento dos despachos no Concello para servicios sociais, sinalización de recursos turísticos e para habilitar un espazo de uso recreativo en Vilar. Como xa dixen, estes investimentos financiase co remanente do Concello. Esta ferramenta permítenos reinvertir este diñeiro en proxectos concretos que benefician directamente a veciñanza. Esta modificación foi informada favorablemente pola intervención municipal e cumpre cos requisitos legais. Por iso solicitamos o respaldo do Pleno para poder seguir avanzando en beneficio do Concello. Gracias. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Bueno, antes de comenzar co punto de orde do día, lamentar dúas cuestións. Primeiro, que a titular da alcaldía non tuvera a deferencia de poñer este pleno extraordinario a outra hora para que todos os membros da corporación puidaran asistir. Como poderán comprobar, o representante do grupo mixto non pode estar hoxe aquí por motivos laborais. Podendo a titular da alcaldía poñelo a outra hora, decidiu facelo a esta hora, sabendo que hai persoas que non poden acudir. En segundo lugar, lamentar profundamente seguir tendo razón. Este pleno comeza cun novo incumplimento por parte do goberno bipartito da señora López Moreno. Un novo incumplimento. O ano pasado, os que non siguen habitualmente, lembranse que a raíz dunha proposta feita polo Grupo Municipal Popular, chegaras a un acordo plenario para que os plenos da corporación foran publicitados nas redes institucionais do Concello. Facebook, Instagram, etc. Onte á noite, incluso hoxe pola mañá, miramos a ver se había algunha publicidade deste pleno e, ó sorpresa, nada atopamos. Nada atopamos. Algúna persona mal pensada dirá que non é o caso do Grupo Municipal Popular, non é o noso caso. Pero algúna persona mal pensada dirá que eso de poñelo a esta hora e de non publicitalo parece como se tiveran que ocultar algo, se non quixeran que a xente vera este pleno. Non sei. Nós, honradamente, non pensamos iso, pensamos que é o de sempre. O que denunciamos constantemente, que saen a arrastrar os pés, que non dan a dereitas e que, novamente, se esqueceron, sin mala fe, por suposto, de publicitar este pleno extraordinario. E así comezamos o pleno. Un incumplimento e unha falta de deferencia por parte da titular da alcaldía. Pasando a analizar un pouco os diferentes apartados do pleno. Bueno, antes diso, agradecer que neste suplemento de crédito que traemos aquí nas actuacións
Agradecerlles que tuveran en conta as propostas que xa traía o Partido Popular no ano 2019 para Burela, por exemplo, os baños no Parque de Rosalía, que repetimos no noso programa do ano 2023, por exemplo, ou, por exemplo, o de contratar un tractor para poder desbrozar as diferentes zonas de Burela, algo que xa traíamos no ano 2019, que foi proposto aquí en pleno no ano 2020, e que foi rexeitado por parte da titular da alcaldía e por parte do seu primeiro tenente da alcaldesa, do segundo tenente da alcaldesa no seu momento. Agradecémoslle que 6 ou 7 anos despois tuveran a diferencia destas dúas cuestións traelas a pleno a considerar que eran importantes para Burela. Como ven, os que nos teñan a seguir, novamente, o Partido Popular de Burela anticípase ás necesidades da nosa vila. E pasando a analizar este pleno de hoxe, que parece ser que a alcaldesa ten moita presa por acabar, porque, primeiro, comprobamos que solamente nos puxeron un botellín de auga, en segundo lugar, xa se quería saltar un punto da orde do día, pois imos a empezar a analizarlo. Na Comisión Informativa fixemos varias cuestións. Houve unha delas que non nos quedou nada clara, a pesar de que preguntamos en 2 ou 3 ocasións, que é o relativo ao seguinte. Non nos quedou nada claro a observación de tipo 1 que fai o interventor no seu informe de intervención. Fai 4 tipos de observacións no informe de intervención. Todas as observacións que fai nese informe de intervención levan aparellado unha nota de conformidade. Sen embargo, a observación número 1 non leva aparellada esa nota de conformidade. Non levan nada aparellado. Iso sorprendeu-nos bastante, preguntamos, pero non nos quedou nada claro o por que non. O señor interventor dixo que era porque non procedía poñer esa nota de conformidade a carón da observación número 1. Bueno, pois vexamos o que di a observación número 1. Di literalmente o seguinte: o referido expediente non procede de ningún departamento concreto, contendo un carácter transversal, sendo incoado mediante providencia da alcaldía, órgano que ao tempo realiza a memoria xustificativa da actuación formulada na propia proposta. Entendemos que quere poñer aquí. Formula a propia proposta. Vale. É dicir, a alcaldía fai a proposta, a alcaldía xustifica a proposta, sin pasar por ningún outro departamento. Esta observación para a intervención non require unha nota de conformidade. Esta observación repítese en dous momentos no informe de intervención, para 2 situacións concretas. Eso chamounos francamente a atención. A segunda observación que fai o señor interventor, que di literalmente o seguinte: consta na memoria da alcaldía unha xustificación da imposibilidade de demorar o gasto ao exercicio seguinte. Vostedes acaban de escoitar a concelleira de Economía e Facenda. Non explicou por que non podía ser demorado para o gasto seguinte ningunha das actuacións que reflectiu na súa intervención. Non o explicou. Nós fomos ao informe de intervención e atopamos unha anotación que di o seguinte: o carácter específico e determinado do gasto a realizar é a imposibilidade de demorar a exercicios posteriores. Pasamos a ler o resumo, que son 2 líneas de cada actuación que se propón, e en prácticamente ningunha se explica por que non poden ser demoradas para o exercicio seguinte. En prácticamente ningunha. E máis, poñemos algúns exemplos. Por exemplo, unha tirolina que se quere facer nun parque daqui da vila non pode ser demorado para o exercicio seguinte. É imperioso que se faga este ano. É tan urxente que se teña que facer este ano? Pode ser que sí. Ou, por exemplo, unha anotación que hai nunha das actuacións. Concretamente, na actuación de mellora na Praza do Concello, propónse unha dotación de algo máis de 46.000 euros e di: tratándose dun proxecto necesario tal como figura no expediente 1010/2025 da súa razón. Iso é o que se di, para xustificar a urxencia. Por certo, este expediente que acabo de mencionar non figura no expediente que traemos hoxe aquí a pleno, como non. Esa é a maneira de xustificar a súa urxencia.
Pero, curiosamente, a esta anotación, a esta observación, o señor interventor dixo unha anotación paralela que di conforme. Conforme. E así poderíamos ir. Dicímoslle cousas que ao mellor sí que non podían ser demoradas para o exercicio seguinte, e, sen embargo, non van neste suplemento de crédito. Por exemplo, unha maior dotación para o servicio da policía local, para que na época estival, cando menos, haxa unha quenda de tarde. Xa non pedimos a quenda de noite, xa renunciamos a iso, porque sabemos que son incapaces de conseguilo. Pero, polo menos, unha quenda de tarde na época estival para o servicio de policía local. Iso sí que non podía demorarse. Non podía demorarse tampouco a reubicación, se procede, do mercado semanal dos venres. E máis hai que esperar. Aquí hai dous exemplos. Quere que lle diga outro exemplo máis? O que non podía demorarse para o ano seguinte? Pois a contratación da Brigada de Extinción de Incendios. Non sei se o saben os veciños e veciñas que nos están a seguir, pero o Concello de Burela, tendo concedida a subvención para contratar a, non sei se eran 4 ou 5 persoas, 4 ou 5 brigadistas, é dicir, 4 ou 5 postos de traballo máis para Burela, pois tivo que renunciar á subvención porque non a tramitou en tempo e forma. Retrasouse tanto como fai habitualmente que, chegado o momento, xa non tivo maneira de contratar. Non tivo a celeridade que si tiveron noutros concellos. Ve, estes son 3 exemplos do que non podía demorarse para o exercicio seguinte e, sin embargo, temos que esperar. Pero a tirolina non pode esperar. Bueno, seguimos. Tamén percibimos que na numeración das actuacións, figuran 19 actuacións, pero, postos a contar, resulta que dá un resultado de 16. É dicir, non están numeradas correlativamente. Inicialmente pensamos que había algunha actuación que fora incluída inicialmente e que fora despois desbotada. Pero esa opción foise esvaecendo cando empezamos a contrastar os diferentes documentos do expediente. Porque resulta que na memoria da alcaldía as actuacións que se pretenden levan unha numeración e no decreto da alcaldía levan outra totalmente diferente. Ata a número 10 coinciden. A partir de aí, o salto é rocambolesco. Por exemplo, a actuación numerada como número 11 na memoria da alcaldía figura no decreto da alcaldía co número 12. A tirolina, que acabamos de mencionar en un momento, que figura co número 12 na memoria da alcaldía, no decreto da alcaldía figura co número 14. E a actuación número 13 da memoria da alcaldía pasa a ser a número 15 no decreto, e así poderíamos ir sucesivamente ata a penúltima, que figura co número 18. Outra cuestión que nos chamou poderosamente a atención é que das 16 actuacións, 12 delas son contratos menores. É dicir, para que nos entendan os veciños e veciñas que nos están a ver, iso que vulgarmente a xente coñece como adxudicacións a dedo. 12 das 16 actuacións son contratos menores. E tamén nos chamou poderosísimamente a atención dúas cantidades. Nunca tanto se repetiron unhas cantidades nun suplemento de crédito. Nunca tanto, Hai unha cantidade concretamente de 48.400 euros que se repite ata en 5 ocasións. 5 ocasións. 48.400 euros. E despois hai outra cantidade que son 18.150 euros que se repite ata en 2 actuacións. Das 12 actuacións de contratos menores, 7 delas teñen esas cantidades tan peculiares. E alguén dirá, por que son peculiares esas cantidades? Pois, casualidades da vida, esas 2 cantidades marcan o umbral máximo que se pode ter nun contrato menor para execución de obra ou para contratos de servicios. O umbral máximo. 7 dos 12 contratos menores. 7 dos 12. Imos estar atentos a ver que empresas son as adxudicatarias destes contratos menores e cantas veces se repite algunha desas empresas, e de ser así, esperemos e desexemos que sexan empresas de Burela, señora alcaldesa. Esperemos e desexamos que así sexa. Temos que poñer en coñecemento da veciñanza que este non é o primeiro suplemento de crédito do ano. Non é o primeiro, nin tan sequera o segundo ou o terceiro.
Este é o cuarto suplemento de crédito deste ano. Xa se fixeron outros 3 suplementos de crédito que, tal e como figura no expediente, a súa cantidade ascendía a 956.000 euros en números redondos. Con este novo suplemento de 931.000 euros, pasamos a ter este ano un suplemento de crédito por riba, encima, do orzamento prorrogado do ano pasado, que xa eran 8.300.000 euros, de máis de 1.880.000 euros. O que nos dá un resultado para este ano de gasto do Concello de Burela de máis de 10 millóns de euros. É dicir, 10.200.000 aproximadamente euros. Seguramente todo un récord en Burela. Poden estar orgullosos da inversión realizada. O que pasa é que, tal e como os veciños e veciñas de Burela que nos seguiron no pleno anterior poderán confirmar agora, se estiveron atentos ao anterior pleno e coas cifras que acabo de darles, resulta que en Burela hai un desfase coa regra de gasto. No anterior pleno, a titular da alcaldía recoñeceu que nos desfasáramos 2 millóns de euros, co máximo que se nos permitía gastar. Se lle sumamos isto, tal e como di o informe de intervención a final de ano, probablemente haxa que revisar ben a regra de gasto, porque probablemente nos vayamos a preto dos 3 millóns de desfase. Preto de 3 millóns de desfase. É curioso, é moi curioso a forma que teñen de proceder. Non son capaces de sacar en tempo e forma un orzamento para este ano, pero sí que son capaces de desfasarse case que, sin case, probablemente un 40% sobre o orzamento base de cálculo da regra de gasto. Unha auténtica barbaridade. Así empezaron outros concellos, que agora non dan liquidado a débeda. Así empezaron outros concellos. Ben, dito isto, unha anotación máis, que os veciños e veciñas de Burela, os que nos siguen habitualmente, ao mellor xa o saben, pero os que non nos sigan habitualmente, creo que é importante, ou creemos que é importante que o sepan, en 3 exercicios, dende que a titular da alcaldía é a alcaldesa de Burela, ano 23, ano 24 e ano 25, só se aprobou un orzamento municipal. En 3 exercicios, a titular na Deputación da área de Economía e Facenda. En 3 anos só se aprobou un orzamento municipal. Nunca en tempo e forma, pero só un orzamento municipal. Temémonos, ao mellor nos sorprenden, de última hora, pero temémonos que este ano tamén vai ser o mesmo. E polo de momento, nada máis que dicir. Moitas gracias. Señor Pillado. Ben, centrándonos un pouco no tema, e logo xa irei respondendo o que me parece oportuno sobre o que se acaba todo, o que se acaba de falar. Evidentemente, é unha modificación de crédito que era unha cantidade de certa entidade, son casi 1 millón de euros, que se aporta, que se financia con remanente de tesourería, e son actuacións que se justifican que se van levar a cabo por diferentes necesidades que hai no noso concello para a nosa veciñanza, e como a nosa obriga é traballar para mellorar a realidade do noso concello e da nosa veciñanza, pois evidentemente temos que estar de acordo con esta modificación de crédito. Son actuacións que, por exemplo, por falar con o mellor dos parques, se reparten no Parque do Campouso, a Fonte, Rosalía de Castro e Vilar, un novo parque para Vilar, que foron a proposta do BNG xa no mandato anterior, ou tamén, por exemplo, o Paso Peonil de Arcadio Pardiñas con Ejo Garay, que forma parte da senda Camiños Seguros, que queremos que, digamos, por decirlo de alguma maneira, repercuten case toda a área da xeografía da nosa vila, non? É algo que para nós é importante e o que nós evidentemente estamos de acordo. Logo hai tamén cuestións de outra necesidade, como pode ser maquinaria para o Concello ou obras tanto na Praza do Concello como na Casa Consistorial que repercuten no funcionamento cotiá do noso Concello. Nós queremos que tamén o das nosas obrigas, que o funcionamento do Concello que sexa cada vez mellor. Eso, por exemplo, vai repercutir no funcionamento do CIN, do Centro de Información á Muller, que xa é bo, pero que así van a poder traballar ese equipo que traballa de tal forma tan eficiente, vai a poder traballar de moita mellor forma, non? Hai tamén investimentos na zona da Marosa, como pode ser o marcador para o campo de fútbol, que era unha reclamación que se facía dentro do clube, por mesmos aficionados cando asistimos aos partidos, e tamén hai unha actuación na outra zona
ali próxima ao campo de fútbol da Manosa e a praia. E, evidentemente, a actuación de maior contía é a destinada á expropiación da parcela destinada para a residencia con necesidades especiais, que hai que nós demostramos que cumprimos coa nosa parte documentativa e a outra parte que ten que cumprir, que son a Xunta de Galicia e a Consellería de Política Social da señora Fabio García, pois ten tamén que, de alguna maneira ou dunha vez por todas, cumprir coa súa parte a ver se iso vai ser así. Eu simplemente quero recordar, antes de rematar a miña primeira intervención, ao señor Rouco, que as obrigas dos cargos públicos que somos elexidos nun órgano colexiado como é o Pleno do Concello de Burela eximen de calquera obriga laboral. A nosa obriga é estar aquí por encima da obriga laboral. Iso é a lei. Non dice Mario Pillado, non dice o portavoz do BNG en Burela, non dice o equipo do goberno de Burela, dice hoy a lei. Logo, claro, fala de que varias son propostas súas, pero todo é un problema. Entón, dícenos que nos escoitamos, pero se ao parecer os escoitamos, que teria que revisar o seu programa deses anos, porque eu teño bastante con facer a revisar os nosos, non? Pero se foi unha proposta e a recollemos tamén mal. Entón, é un pouco que dicíamos fai un pouquiño no pleno ordinario que fan propostas e recóllense per mal tamén. Entón, tampouco vale. Entón, claro, ao final non vale nada. O mellor é esa estrategia, pode ser, non sei. Logo, quixo verter, digamos, algo de alguna dúbida sobre o informe de intervención. O informe de intervención é de conformidade, está perfectamente feito, non hai ninguna dúbida acerca disso, a pesar do que vostede pode decir. Di que a urxencia ou non das actuacións, claro, vostede non quere que se fagan actuacións e melloras en Burela. Igual esa é a estrategia tamén, que non se faiga. Igual o problema que ten é que se van a facer actuacións en Burela, a vostede iso non lle gusta. Pero, bueno, falou tamén policía local, que iso, bueno, vai mediante a oferta pública de emprego, sobre as brigadas, sobre o mercado, non ten nada que ver con a modificación de crédito. Son outro tipo de cuestións que non teñen nada que ver con isto, non están relacionadas con isto que traemos aquí, e vostede tráeno, porque claro, ten que, como non, o que eu digo sempre, como non ten alternativa, ten que manchar ou ensuciar de alguna maneira, pois quere mezclar e mesturar e quere confundir, pero hasta non quero nin que confunda, porque eu creo que nin siquiera o fai de forma eficiente. E logo ven a estrela, para mí, o que máis me chamou a atención, a máis me gustou da súa intervención, que foi o do que os contratos menores que son a dedo. Mire, iso será na Xunta, ao mellor. Igual é o coñecemento que ten vostede diso. E na Xunta, igual os contratos menores son a dedo, porque na Xunta teñen unha retaíla deles importante, sí, pero iso será na Xunta, os contratos menores. Os contratos menores son outra cousa a nivel formal e legal, pero, bueno, como vexo, análise político de momento non hai, entón non hai moito máis que contestarlle, e pola nosa parte nada máis. Señora Hijo. Gracias. Nada, volvo a repetir. O informe de intervención é de conformidade, por moito que o señor Rouco, neste caso, que irá confundir con observacións e artigos e demais. A proposta que traemos é revertir o remanente de tesourería en proxectos concretos, sin comprometer a estabilidade económica do Concello. E, ademais, benefician directamente a veciñanza. Non encontra aquí o problema neste día de hoxe. Gracias. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Hoxe, como estou como único portavoz da oposición, teño moito que escribir e non me deu tempo a anotar todas as cousas que, as lindezas que ten a ben dicirme o señor Pillado moitas veces. O de que eximen do cumprimento legal, o de que por encima das labores de traballo está o de acudir aquí, iso dio a persoa que cobra chovo ou trone a fin de mes, sin problema ningún. Creo que lles lembrou o outro día o portavoz do grupo mixto que a oposición non cobrou as dietas dos partidos en todo o que vai de ano. E iso que é outro novo incumplimento. Unha acta aprobada, a primeira acta que se aprobou, a segunda, perdón, a de organización e funcionamento, un acta que propuxeron vostedes. O que se iba a cobrar, cando se iba a cobrar e como se iba a cobrar. No que vai de ano, a oposición non cobrou nada. Non sabemos se iso é para afogala, económicamente, non sabemos, Dende logo, iso non nos afecta, de momento. O que se nos afecta, por exemplo, é que as dietas dos concelleiros da oposición se cobren sin ser en tempo e forma. Non polo cuestión económica, que aquí iso é baladí totalmente, senón porque iso afecta á fiscalidade anual dos diferentes concelleiros. Iso afecta. De feito, xa lle afectou a algún. Ao mellor algún ano no que non lle tocaba tributar, tocoulle tributar porque se pagou tarde e mal
as dietas do Concello. Como poden comprar os veciños e veciñas de Burela, nin eso son capaces de facer ben os membros do grupo de goberno. Nin eso, nin o que eles mesmos aproban. Como dixo, parafraseando, para darlle presencia aquí ao portavoz do grupo mixto, vostede pon na miña boca palabras que eu non dixe. Acabo de dicir na súa intervención, repásena, cando queiran, os que nos teñan a ver, o señor Pillado Mon, que eu, o portavoz do Grupo Municipal Popular, non quería que se invertira en Burela, que se fixera gasto en Burela. Repasen a miña primeira intervención, a ver se en algún momento dixen eso. E máis, repasen calquera intervención das que levo feito dentro do ano 19, dende que se poden repasar, dende que se están visualizando estes plenos, e veremos a ver se hai en algún momento que diga iso. Por favor, convidos a que o publiquen, a que saquen un vídeo. Un vídeo, no, se é posible que saia ben. Se é posible que saia ben. Ten moito que ver os temas que comentei da Policía Local, da Brigada de Extinción de Incendios, que non contrataron, non foron capaces. Diso non dixo nada. Diso non dixo nada. Podían estar facendo labores de prevención polo municipio, por Burela adiante. Diso non dixo nada. Que curioso. Ten moito que ver o tema do mercado, que non pode esperar para o ano que ven, porque aquí, unha das bases desta memoria, desta proposta da alcaldía, é que estas actuacións non se poden adiar para o ano que ven. Esa é unha das bases. Mire se ten que ver, Costalle seguir as explicacións que lle dou, É complicado, verdade? Ou é que non ten interese en seguilas? Porque houve varias cuestións que non mencionou da miña intervención. Por exemplo, fixaron publicidade deste pleno nas redes sociais institucionais do Concello de Burela. Algo que estaba acordado. Fixeron. Por favor, comente iso. Por favor, señor Pillado, comente iso. Pero, bueno, por se acaso alguén se perdeu en tanto discurso político do señor Pillado, que aproveitou unha vez máis para intentar dañar a Xunta de Galicia, sin ter nada que ver neste asunto. Como di el, sin ter nada que ver neste asunto. Pero eu o que dixen dos contratos menores é que vulgarmente, repito, vulgarmente, o común dos mortais coñéceos como adxudicacións a dedo. Iso pode ir polas rúas de Burela e preguntarlle que é un contrato de menor. A ver que lle contestan. Pero, bueno, entendemos. Despois nós somos os que enlamamos. Somos os que, como din vostedes, os que facemos ruído. Señor Pillado. Vostede siga gañando así o seu soldo. Fai ben. Vou resumir o que dixen na primeira intervención. E que a xente, por favor, que queira atender, que atenda. E despois que saque as súas conclusións. Primeiro, o goberno da señora López Moreno segue a incumplir. Dixeno na primeira intervención. Segue a incumplir. Tanto cos acordos plenarios, repito, mencionei dous neste pleno, nas miñas intervencións, dous acordos plenarios, cando menos que se incumpliron, como nas cuestións legais. Por exemplo, na regra de gasto. Tratando de normalizar estas cuestións. O incumprimento, a ilegalidade, a irregularidade, a anomalía. Queren que se normalice no Concello de Burela. Iso é o que pretenden. Levámoslo denunciando dende o comezo do mandato. E non nos equivocamos. Segundo, seguen tendo moito que mellorar na redacción, dos expedientes, moito que mellorar. Acabo de poñer varios exemplos, Nin sequera van correctamente numerados nos diferentes documentos, Nin sequera correctamente numerados. E iso que nesta ocasión só traían un punto á orde do día. Terceiro, non van a aprobar o orzamento para este ano. Iso que nós intuímos, con este novo suplemento do crédito. Non o van a aprobar. A vista está. O que suporá que en 3 exercicios, xo dixen antes, 2023, 2024 e 2025, algo que nada mencionou o señor Pillado, só foron capaces de sacar para diante un presuposto municipal. Só un, en 3 exercicios. A titular da Alcaldía de Burela é deputada da área de Economía da Diputación. Só foi quen de aprobar un único orzamento. Isto, que é algo habitual no goberno central, non aprobar os orzamentos,
xa empeza a ser algo normal no Concello de Burela. Vostede non para de emular aquí en Burela o peor de Pedro Sánchez. Non para de emulalo. Aprobar un orzamento, para aqueles que nos esteñan a seguir, en tempo e forma, é o mellor indicador dun bo funcionamento de goberno. O mellor indicador. Aprobar un orzamento en tempo e forma. Aprobalo tarde no exercicio, como é habitual aquí, é unha mala sinal, É unha mala sinal. E non aprobalo, como parece ser que vai ser o caso novamente, neste exercicio, o que parece que vai a suceder novamente, é algo sumamente claro de que algo non funciona no goberno municipal. É algo sumamente claro. Así que nós, en resumo, estamos de acordo con esta situación? Sí, estamos de acordo. Parecennos interesantes, unhas máis que outras, pero parecennos interesantes para Burela. De feito, algunhas xa as propuxéramos nós, no seu momento. Estamos de acordo coa forma de proceder do goberno bipartito da señora López Moreno? Absolutamente non. Isto non é o proceder dun bo goberno. Un bo goberno aproba uns orzamentos, a ser posible no primeiro trimestre do ano, e ponnos a funcionar. Vostedes funcionan a base de suplementos de crédito, de transferencias extrajudiciais de crédito, etc. Con presupostos prorrogados. Iso non é un bo proceder. E isto é o que temos que dicir dende a nosa formación. Agora xa pode aproveitar o seu torno de peche, a súa quenda de peche, para dedicarme esas lindezas que me dedica habitualmente. Moitas gracias a todos. Señor Pillado. Moitas grazas, señora Clase, efectivamente, agora teño o turno de peche, teño a miña quenda, porque xa o que marca a democracia, aunque a vostede lle moleste, non? Vamos un pouco por partes. Dixo unha cousa moi interesante, que dixo que como non estaba o outro portavoz da oposición, que tiña moito que anotar, entendo cando está reparten o traballo, xa quedan antes a reparten o traballo. Digo, non sei, parece correcto, cada un organizase como pode, pero, claro, que dixo así abertamente, que como non estaba tiña máis choia, pois, sinto yo ben. Dixo algo de que como que os queríamos afogar a oposición. Non, o Concello de Burela non afaga o PP, A unha organización política como o PP tan grande e con tan canto calado neste estado non afoga o Concello de Burela. Eu creo que por aí non van os tiros, pero bueno. Refírese tamén continuamente ao meu salario, non sei se lle molesta o que cobro ou que non cobro, o que eu teña aquí. Mire, os veciños de Burela votaron como os veciños de calquer outro concello en 2023. E houve uns resultados electorais, como xa lle dixen, colocaron a vostede a súa formación na oposición, e a nós, despois dun acordo, chegamos a un acordo total e legitimamente, estamos no goberno. Entón, eso foi o que saliu elixido das eleccións, os resultados das eleccións. Entón, eu estou aquí legítima e democráticamente elixido, e si, cobro, chegamos a un acordo e cobro. A vostede igual lle molesta, porque vostedes, no PP, seguramente pensan que isto, que o Concello de Burela é seu, e non, o Concello de Burela é dos veciños e das veciñas. Entón, iso é o que ten que ir cambiando. E agora, pois, das así a casualidade, a democracia, de que estamos nós aquí, a pesar de que a vostede lle moleste, pero que tense que aguantar, sentímolo moito. Non di que non están en contra ou que non están en contra das propostas, o movimento demostra andando. Non sei, nunca están en contra, pero sempre hai un problema con todo. Sempre atopan calquera excusa para poñer unha pega ou para poñer algo en contra do que facemos. Logo falou de que podemos facer os vídeos, a manipulación dos vídeos quedan para vostedes, non teñan problema ningún, ese traballo tamén lle lo deixamos. Logo falou do traslado do mercado relacionando e con esta, a ver por que hai que facer unha modificación de crédito para trasladar o mercado. Como vai eso? Como lle vai a explicar vostede? Eso non ten sentido ningún. Para trasladar o mercado non hai que facer ninguna modificación de crédito, non ten absolutamente ningún sentido o que vostede plantexa, non? Dixo vulgarmente, que vulgarmente se conoce, o mellor vostedes vulgarmente ou no PP considera que os contratos menores son a dedo, será a consideración que vostedes fan no PP. A realidade é outra cousa. Fixo algo que a mí realmente me parece máis grave, que é dicirme un pouco o que poido ou non poido comentar. Eu preparo unha argumentación, preparo unha intervención, dúas intervencións neste caso, comento que estimo oportuno, e logo, sobre o que vostede vai dicindo, contesto o que eu estimo oportuno baixo a miña soberanía persoal, a miña liberdade individual. Esa que dicen vostedes de comunismo e liberdade, que está nese discurso, pois, na miña liberdade, como portavoz tamén, pois, eu comento o que estimo oportuno, que vostede queda, como xa lle dixen outro día, non lle vou entrar nese tipo de
de provocacións, non, porque ao final é iso, é a provocación, é o dicir calquera cousa para non falar do importante, porque non hai análise político de todo o que da proposta que aquí se trae, non hai valoración do que se propón, non hai proxecto, non hai alternativa, e segue nese relato vacío a falaz que vostede mantén sobre o proceder deste equipo de goberno. Non lles importa a actividade do CIM, que se vai intentar mellorar o seu traballo con esa obra que se plantexa para este edificio, non lles importa mellorar e acondicionar espacios para a infancia e a mocidade en diferentes parques, non lles importan as melloras na Marosa, en Vilar, no Campón ou en Súafonte, non lles importa a residencia para persoas con necesidades especiais, entón, en definitiva, non lles importa Burela. Nós aquí, en cambio, traemos propostas e traemos melloras para toda a veciñanza, para este concello, e vostedes o que traen é ruído. Por sorte, en xeral, a maioría da xente escapa do ruído e queda coas melloras e nada máis por aquí. Ben, gracias. Agora sí que vou facer uso tamén do meu turno de peche, simplemente para explicar algunha cousa. Eu non sei se se dan conta os compañeiros e compañeiras da oposición que concelleiros e concelleiras somos todos e todas e que hai compañeiros e compañeiras do equipo de goberno que tamén traballan na empresa privada e que tamén teñen que pedir horas cando, por exemplo, os plenos son pola tarde, pero non, como únicamente pensan en eles e teñen eso na cabeza, non, de que todo se fai a mal, porque eu creo que cando ti eres capaz de facer algo malo é cando o tes na cabeza, porque claro, na miña non entra. Ríase, señor Rouco, pero digo yo, sinceramente, na miña cabeza non entra poñer algo a mala fe para fastidiar a un compañeiro. Cando, insisto, ademais sempre teñen na boca os concelleiros e concelleiras da oposición. Debe pensar que os meus concelleiros e concelleiras non traballan en empresas e tamén teñen que pedir permiso para vir ao pleno, que, por certo, como dicía o compañeiro Mario Pillado, saben, igual que nós, que ir ao pleno vai por diante, é unha obriga que temos por diante do traballo laboral de cada un e de cada unha. En isto tamén están as asistencias e esa cantidade, non, que cobramos os grupos municipais, porque todos somos grupos, hoxe máis que nunca, por certo, bueno, fai uns meses máis que nunca, que o Partido Popular sempre ten a razón, xa iremos falando deso un pouco máis para diante. As asistencias, saben tamén que hai unha, vamos, no equipo de goberno tamén se cobran asistencias, co cal vamos nós implementar a propósito que non se cobren as asistencias para desfavorecer a compañeiros e compañeiras. Non ten percorrido. Así empezaba. Publicidade nas redes sociais. Si entra nas redes, no momento en que comezou o pleno xa estaba publicado, non se puido facer antes. Evidentemente, non é mala fe. Ríase, xogue sempre co mesmo discurso, co seu relato, ese relato tamén das irregularidades, de buscar que si non está, que si o número 11 non aparece co 12, ojalá solo, de verdade, fallemos en iso. É certo que na comisión informativa insistiu en ese checklist, que é un checklist de observacións, conformidades, pero quédese co que dicía a compañeira Patricia Eijo e o que di o informe. O informe é conforme. Non intente desvirtuar unha vez máis o equipo desta casa, os técnicos desta casa, porque está sempre co mesmo discurso. Non sei se vostede pensa que iso lle vai a funcionar, de verdade. Outra barbaridade. As modificacións de crédito, xa o dixo tamén o señor Pillado, é capítulo 6, son inversións. Evidentemente, é que non ten nada que ver con isto, nin o servicio da policía local, que calquera día, de verdade, podo explicar exactamente como funciona o capítulo 1, as horas, o convenio, o acordo regulador. Convido a que se interese de verdade de como funciona isto. Non ten absolutamente nada que ver. A reubicación do mercado dos venres, mezclalo coa modificación de crédito. A brigada de incendios. Alégrame moito isto. Quería que saíra, de feito. Porque vostede saberá que hai unha lei a 3 do 2007, do 9 de abril, que di que a Xunta de Galicia, evidentemente, ten a xestión e dirección do Sistema de Prevención e Defensa contra Incendios. Que pasa?
que, unha vez máis, a Xunta de Galicia pretende que os concellos, a través de subvencións, contratemos a persoal para outra vez asumir un servicio que é completamente impropio. Que pasa aquí? Para montar unha brigada de incendios tes que ter un xefe de brigada e un peón conductor, como mínimo. Vale, pois non somente ao Concello de Burela, hai moitísimos concellos que non alcanzan a ter eses perfiles. Por qué? Porque a Xunta de Galicia, sí, podemos conveniarnos, podemos tirar desa subvención durante moi pouquiños meses. A ver, coa que se está caendo agora mesmo en Galicia, que vostede traiga isto aquí, é que, de verdade, non ten... Isto non hai por onde collelo. Non hai por onde collelo. E ríese. Sí, movan a cabeza. Movan a cabeza. Non hai por onde collelo. De verdade, queren culpar aos concellos porque non son capaces de facer as brigadas. Pero, por favor... Non, eso sí que non lle vou a consentir. Porque vostede sabe, si, faiga gestos. Vostede sabe que debería ser, sí, que o graven. Non, por favor, non me interrumpa. Non me interrumpa. Non é o seu turno de palabra. Pídolle... Non, soberbia non. Vou ter que chamalo á orde. Pois faigo unha chamada á orde, por primeira vez. Non me interrumpa. A Brigada de Incendios debería ser a Xunta de Galicia quen contratar durante todo o ano a persoas que se fixeran cargo da nosa comunidade. Vostede sabe, igual que eu. Pero, bueno, dedíquese a traer todo este tipo de cousas ao pleno e a rirse, ademais, cando intentamos explicarnos, sí. O tema dos contratos menores, aquí tamén é gracioso, porque, claro, nós traemos unha modificación de crédito e facemos estimacións. Curiosamente, as cantidades que deu o señor Rouco superan por un pouco os contratos menores. Así que, revíseo. Os contratos aos que se refire de obras, se fai o cálculo, superan os contratos menores. Estáse facendo unha estimación. Saben de sobra que incluso para comprar este bolígrafo debería existir un contrato menor. Sábeno de sobra. Ou unha proposta de gasto, pero non vou entrar nin a iso, de verdade. O realmente importante é o tema do orzamento. Evidentemente, é o máis razonable que vostedes traen aquí de todo canto dixeron. Non son 3 anos, son 3 exercicios económicos. A lei ampara os orzamentos prorrogados e cando un goberno decide ou se ve na tesitura de ter que estar cun orzamento prorrogado, poidolle asegurar que non é porque decida facelo así. Están amparados pola lei, a prórroga orzamentaria, estamos amparados para facer modificacións de créditos, que a lectura que se saca deso é que estamos movendo, estamos traballando para que se poidan facer cousas por Burela, e eso realmente é o importante que traímos hoxe aquí a este pleno. Imos votar, polo tanto, o que de verdade importa, que son estes investimentos concretos que xa se citaron aquí, e paso a tomar o sentido da votación. Por alusión, señora alcaldesa. Fixo unha alusión en varios momentos. Non lle dou a palabra. Vai negarme o que figura no artigo... Quero recordar 94 Señor Rouco, négolle a intervención. Pasamos á votación. Por alusións. Están negando a intervención por alusións. Quere que lle fai unha chamada a orde, de verdade? A segunda, sería a segunda. Sería a segunda. Por eso. Correspóndeme, sabe vostede, porque non hai un reglamento específico, existe o ROF, e o ROF concédeme por alusións unha breve intervención. E vostede aludiume en varias ocasións. Por favor, que non me... Por favor. Estoulle dicindo estoulle explicando a lei, se non podemos consultar a señora secretaria que di o ROF nese sentido. Señor Rouco, estoulle dicindo que eu teño... Pedimos o auxilio da señora secretaria, que lea o regulamento específico, por favor. Isto non é un debate, teño o meu turno de palabra, estoulle dicindo que non lle dou... Pedimos eso. Non considero que tivera alusións, estou respondendo ao que vostede dixo antes. Queremos o auxilio da secretaria e que lea literalmente o que di o artigo. Estoulle dicindo que non. Procedemos á votación. Votos a favor. Agardamos a que estea a imaxe ao completo. 7 votos a favor, votos en contra, ningún voto en contra, abstencións. Non votan os señores e señoras do Partido Popular. Damos por finalizado este pleno, lamentando moitísimo de verdade o que se vive aquí en sesión plenaria. Bo día.